Imos falar da participación da alumna Julia Rosales Portela do CIFP Valentín Paz Andrade, que está dentro da proba de ebanistería das Galicia Skills 2025. E estamos co seu tutor, Benito, que nos vai explicar en que consistiu a proba. Pois a proba consistiu en facer unha mesilla. Ten unha base de madeira maciza, unhas patas que hubo que ensamblar. Ten un casco de tableiro rechapado a ensamblar tamén. E despois unha parte de tapa e polo frontal pois leva montado un caixón e unha porta. Leva instalación de ferraxes e en principio, pois nada, ahora o remate de superficies, lixado e non moito máis. Gracias, Benito.